Esta zona é un espacio protexido, non chega a ser parque natural, pese a ter valores suficientes para elos, espero que no futuro pois chegue a xogar nesa división. É un espacio natural con moitísima riqueza natural, tanto que a nivel de fauna, especialmente invertebrados e aves migratorias que comen nesa vida, e plantas, tanto plantas de zonas salobres como que son plantas de duna, ¿eh? Temos uns sistemas dunares valiosísimos, con moitísimas plantas que son endémicas, que teñen unha distribución moi reducida, ¿eh? Por lo tanto, son xoias. Simplemente recomendar a todo mundo que se chegue a coñecelo e que cando veñan facer uso das zonas de baño, que por favor queiran este lugar e que respeten as zonas de duna, non saian dos camiños e se cheguen ás praias polo mínimo que se teu posible. A pesar do, vamos, da súa extensión tan reducida, pode dicirse, realmente na illa ou no Carreirón, pois vense distintos ecosistemas, non? Sí, aí detrás temos unha zona de marisma, unha zona de xunqueira. En riba das praias temos zonas de dunas, digo, pequenas dunas moi valiosas. Temos tamén zona de cantil, temos bosques de laminarias, no que sería a zona xa por onde baixa a marea. Entonces é unha zona realmente moi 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 diversa. Es decir, temos en nuns poucos quilómetros de costa temos moitísima vida. E para os amantes das aves, un lugar idóneo, non? Sí. Incluso en días como hoxe xa vimos, pues, vimos viluricos, vimos píllara gris, píllara cincenta, vimos garzas, garzota, gavita, pero realmente un día de inverno isto dá moitísimo, moitísimo xogo, ¿no? Un día de outono e inverno, que entre de limícolas que se atopan é espectacular.